A Asociación Cultural Entroido As Bonitas de Sande xa ten todo a punto para vivir o Entroido do 10 ao 13 de febreiro nesta parroquia do Concello de Cartelle. O Oso será o primeiro en sair a escena coa súa procura e caza o sábado día de pola xa de Xaneiro polas adegas de Mogos. A cita arrancará cun xantar popular a base de churrasco, chourizos, pan, sobremesa, bebidas e licores e contará coa animación musical dos gaiteiros Somos Nos. Por tarde desta de prevista saída e captura do oso e a posterior degustación da sopa da pedra. O día seguinte, domingo de Entroido, as bonitas farán a súa aparición polas aldeas da parroquia, sen faltar a cita cos fregueses a saída da misa das 14 cuarto. O lunes día 12 o colectivo volverá a propoñer a noite de folión como nos bellos tempos, mentres que o martes de as bonitas, o oso, a vaca e as abutardas percorrerán o pobo coa charanga sorcha a partir das 12 e as dúas comida popular.